Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Está sendo unha competición moi dura. Exixe constancia, disciplina, fortaleza mental e non permite baixar a garda en ningún momento. Sigamos intentando superarnos a nós mesmos, ser mellores con nosos rivais, traballar coa base, dar pasos cara a igualdade. Sigamos sendo fortes co deporte, iso sí, sempre con sentidiño. Nos tempos da COVID, somos paixón e resiliencia. Somos o Deporte Federado Galego.
sendo unha competición moi dura. Exixe constancia, disciplina, fortaleza mental e non permite baixar a garda en ningún momento. Sigamos intentando superarnos a nós mesmos, ser mellores con nosos rivais, traballar coa base, dar pasos cara a igualdade. Sigamos sendo fortes co deporte, iso sí, sempre con sentidiño. Nos tempos da COVID, somos paixón e resiliencia. Somos o Deporte Federado Galego.
cuanto puedas. Camina a Galicia.
En cuanto puedas. Camina a Galicia. Está sendo unha competición moi dura. Exixe constancia, disciplina, fortaleza mental e non permite baixar a garda en ningún momento. Sigamos intentando superarnos a nós mesmos, ser mellores con nosos rivais, traballar coa base, dar pasos cara a igualdade. Sigamos sendo fortes co deporte, iso sí, sempre con sentidiño. Nos tempos da COVID, somos paixón e resiliencia. Somos o Deporte Federado Galego.
Está sendo unha competición moi dura. Exixe constancia, disciplina, fortaleza mental e non permite baixar a garda en ningún momento. Sigamos intentando superarnos a nós mesmos, ser mellores con nosos rivais, traballar coa base, dar pasos cara a igualdade. Sigamos sendo fortes co deporte, iso sí, sempre con sentidiño. Nos tempos da Covid, somos paixón e resiliencia. Somos o Deporte Federado Galego.
Está sendo unha competición moi dura. Exixe constancia, disciplina, fortaleza mental e non permite baixar a garda en ningún momento. Sigamos intentando superarnos a nós mesmos, ser mellores con nosos rivais, traballar coa base, dar pasos cara a igualdade. Sigamos sendo fortes co deporte, iso sí, sempre con sentidiño. Nos tempos da COVID, somos paixón e resiliencia. Somos o Deporte Federado Galego.
atrapado en las sombras, aguarda, aguarda. Del lodo crecen las flores más altas, más altas. Si estás atrapado en las sombras, avanza, avanza. Pronto te darás cuenta de todo, de nada. En cuanto puedas. Camina a Galicia. Está sendo unha competición moi dura. Exixe constancia, disciplina, fortaleza mental que non permite baixar a garda en ningún momento. Sigamos intentando superarnos a nós mesmos, ser mellores con nosos rivais, traballar coa base, dar pasos cara a igualdade. Sigamos sendo fortes co deporte, iso sí, sempre con sentidiño. Nos tempos da COVID, somos paixón e resiliencia. Somos o Deporte Federado Galego. Pero vive aquí. Y ya es demasiado. Evidentemente, el año
Non a violencia física nin psicolóxica. Non a violencia económica nin a sexual. Non os abusos sexuais. Non o acoso sexual. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador. Non o machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non.